Benvidos a unha nova conversa máis este podcast de Orgullo Galego. Como sabedes, estamos aí a pique xa de chegar ao noso programa número 200. 200 programas nos que, falamos sobre mitoloxía, sobre lendas, historia, música, tradicións, de temas moi diversos. Tamén tentamos achegar persoas que están a desenvolver tamén proxectos a nivel de pequeno negocio. Tivemos aquí escritores, xente de todo tipo, e estas son, como digo, conversas que podedes escoitar tanto na nosa canle de Spotify como en iVoox e tamén en formato vídeo no YouTube. Hai uns días tivemos un especial sobre os maios, concretamente tivemos connosco a Héctor Silveiro dos maios de Vilafranca do Bierzo. Sabedes que son coñecidos porque ali preservan o maio humano. E hoxe vamos a falar dun tema radicalmente distinto, un tema que levábamos tempo querendo tocar, que é falar sobre o pan galego, pero vamos falar un pouco a súa relación, non, coa sociedade galega, dos seus retos, as súas dificultades, a súa situación actual, etcétera. E para iso, hoxe temos connosco a Daniel Pampín, que é panadeiro de terceira xeración na familia, é propietario de Amásame, na cidade de Pontevedra. A xente que sodes de Pontevedra seguro que o coñecedes. El, como sabedes, traballou en Alemanha, tamén en varias panaderías de Galiza, nun muiño máis de 2 anos, asesorou e asesora tamén a varias panaderías. Como di el, ten varios premios que están collendo polvo, non, na estantería. E con el vamos a falar sobre este fascinante mundo do pan, que eu creo que hai cuestións moi interesantes que podemos falar. Darche en primeiro lugar a benvida, Dani, moitísimas grazas por estar aquí e moi boas. Nada, moitísimas grazas a ti por contar comigo para falar do que máis me gusta, que é o mundo do pan. Vamos comezar xa, porque a verdade é que teño aquí un guión bastante completo, temas que penso que son moi interesantes de falar, non? Pero un pouco sempre o comezo para que a xente que nos está a escoitar coñeza a persoa convidada. Como e cando comezou a túa relación co mundo do pan? A ver, non te sabría dicir realmente, non. Eu nací no seno dunha familia panadeira, aquí en Pontevedra, na Rúa Santiña. A miña casa está enfrente da panadería dos meus pais, o sea, para min a panadería e a casa eran prácticamente o mesmo. Entonces, pues a miña infancia era xogando na panadería, xogando na rúa, cruzaba pa panadería cando eu quería, como eu quería, non? Entonces, un día, pois, xogas facendo cursos coa masa, e outro día botas unha man a descargar unha carretilla de leña para o forno, e pouco a pouco, cando te das conta, pois estás metido no oficio, máis que non sei, non hai un comezo como tal. Sí que hai un momento no que decido dar o paso, formarme máis e tomarme moito máis en serio. Pero empezar como tal eu non che sei non che sei dicir. Que pasa? Que eu sempre o digo moitas veces, non? Nacer no seno dunha familia panadeira non te fai ni mellor nin peor panadeiro, pero obviamente sintes moitas cousas diferentes. Moitos dos meus recordos de neno están, pois, sacaron dun forno dunha panadería. Entonces, eso márcase, non? De hai uns anos emprendiches un proxecto, non, na cidade de Pontevedra, que citei unha presentación, que Amásame. Un pouco como xordeu a idea deste proxecto e, como está sendo a acollida ao longo destes anos, porque xa levades uns cantos. Pois mira, pasado mañá facemos 7 anos en Pontevedra. E como xordeu? Pois, xordeu eu xa tiña a idea en mente facía anos, non, de facer algo diferente, fai uns anos, pois, entrou no proxecto na miña vida, Nati, miña muller, que foi un pouco... As mulleres para isto son moito máis botadas para diante que a nós somos moito máis cobardes en moitos sentidos, e ela dixo, pois mira, se non facemos ahora, non facemos nunca máis. Somos xóvenes, temos experiencia, conhecemos o sector, hai moitas cousas que non coñecemos, pero podemos ir coñecéndoas, non? Ao final é un aprendizaxe continuo. E grazas a ela, gracias a meus sogros, gracias tamén a meus pais, gracias un pouco a toda a familia que nos foi axudando, pois arrancou Amásame. Porque Pontevedra? Porque Pontevedra é moita Pontevedra. Eu son moi de Pontevedra, e sí que nos planteamos no primeiro momento
outras vilas, non, para montalo, pero sabíamos que Pontevedra que iba a responder. E máis, os pontevedreses sabes como somos, que nos gusta moito o noso, Sí, bueno, efectivamente. pois ao final, pois aí estamos, digo, despois de 7 anos, que bueno, a boa señal. Pois sí, aparte, abristes un segundo local, non? Sí, abrimos unha tendiña pequeniña no centro, non? Vale. Unha panadería ten unha complexidade económica cando se monta que requiere de moitísima maquinaria. E a maquinaria de panadería específica é moi cara. Para que te fagas unha idea, nós estamos ahora pensando en cambiar o forno, e cambiar un forno son 50.000 euros. O sea, son Sí, palabras moi maravilla. maiores. Solo un forno. A maquinaria completa dunha panadería pequeniña, menos de 100.000 euros non montas nada. Entonces, claro, intentar conseguir cartos solamente dunha tenda é moi complexo. Entón, necesitas... Que pasa? Que os proxectos das panaderías artesás, eu entendo que isto seguramente falaremos moito máis adiante na conversación, van a cada vez facerse máis pequeniños, máis personales, non? Eu creo que no futuro non moi lexano faremos así, incluso máis pequeniño, máis propio, máis mimado, e bueno. Bueno, e aparte que o voso local principal, estaba pensando eu agora que, bueno, estades aí cara á estación de tren, de bus e tal, pero que curiosamente nos últimos anos, semella que vai a máis tamén é a principal vía de entrada para o Camiño de Santiago na cidade. Cando nos fixemos o plan de empresa, que facíamos moita graza, porque todo o mundo nos decía, montalo aí, non montalo no centro, Claro. son as aforas, no centro hai máis xente, non sei que. Sí, pero un día sentado ali, mirando o paso que había de xente, pois dime conta que era unha zona... E ao final, tío, que necesitas ese paso de xente dentro do teu negocio, non? Sexa dunha maneira ou sexa doutra. Despois é o que digo eu, que ao final, se o produto che gusta, vas ao sitio. E tampouco vimos nunha cidade tan extensa como para non camiñar un pouquiño, non? Inda que a veces costa, a veces os pontevedreses somos algo vagonetas en ese sentido. Temos unha cidade moi fácil de camiñar, pero custanos camiñar. Sí, sí, queremos sempre chegar, é o que se decía sempre, non? Que queremos chegar a todos os sitios co coche mesmo para comprar o pan tamén. Tal cual, é así. Sí. Sí, sí. E entrando un pouco máis en materia, non? Ao final, Galiza é coñecida mundialmente polo seu pan. Claro, eu sempre digo, isto non significa que noutros sitios non teña bo pan, que sí que o hai, pero o certo é que o noso país é un auténtico referente e é un dos produtos que máis chama a atención con diferencia, non? Entón, a miña pregunta é, que fai diferente ao pan galego respecto a outros? Son moitos os factores que o fan diferente. Eu creo que un deles é as mans da xente que o fai detrás, non? Vimos dunha tradición donde se facía principalmente o pan nas casas. Sí que é certo que tamén había grandes fornos, pero principalmente facíase o pan nas casas, non? Era unha maneira de facelo que era unión, que era un día que escolles para facelo, que se facía un pan un ou dous días para toda a semana, non? Eso onde está marcado. Estámoslo perdendo, estamos no momento de transmitir isto moito e falarlle moito aos rapaces, porque inda as abuelas ainda se acordan onde facer isto, e inda algúns pais tamén se acordan de facer isto. Entonces, o que fai diferente, moito eso que vai moi impregnado no noso ADN de galegos, e fai no diferente as mans tamén da xente que o fai, non? Que o transmite. E fai no tamén diferente que dentro de un recunchiño tan pequeno, dentro do que é a península, temos moita variedade de pan, é moi diferente. Hai pans que recordan a pans de Castilla, que son máis de trigo, e hai pans que recordan a pans alemáns, como é a broa, non? Entonces, eso é algo que marca moito. Hai grandes pans en moitas pequenas aldeas. Eso é algo que dase solamente aquí. Claro, porque realmente eu penso e digo, é curioso porque quero dicir, eu diría que un dos principais produtos, non, que a xente cando vende fora que destaca de aquí, que é co que se queda, non? É certo que, bueno, falamos tamén do marisco, da carne, non? Pero o pan é un deses elementos e eu moitas veces cando falo con outra xente, mesmo con historiadores, tampouco se ten moi claro o porqué, non? Porqué aquí non foi en León, que tamén hai moi bo pan, ou en Cantabria, ou no País Vasco, en Asturias, non? É curioso, xusto, deuse aquí, aparte cunha zona moi grande. Eu creo que ten que ver moito ca nosa dispersión do territorio. Ten moito que ver. Porque ti, fíjate, que somos moi orgullosos do noso produto, pero a nivel microlocal.
Aquí en Pollo pasa. Aquí en Pollo, si es de Conbarro, es moi de Conbarro, non teñe nada que ver cos de Raxón, non teñe nada que ver cos de Samieira. En Pontevedra pasa un pouco, non tan exagerado como aquí, pero tamén pasa, non? Entonces, eso lévalo ao teu. Entonces, que é o teu? O pan. E claro, eso defendeuse moito. Hai moitas maneiras diferentes de facelo en moi pouco espacio. Eso provocou que a cultura sea moi potente. Moi potente. Hasta o punto, por exemplo, que grandes cadenas de panadería aquí non teñen cabida. Faloche, imagínate, pois de Granier, non? Que teñen centros de panaderías por España, en Galiza teñen dúas e estánse traspasando, quero dicir, non teñen cabida aquí esas grandes cadenas, non? De momento, repito, isto por eso digo que hai que transmitir moito esta cultura de pan que tiñamos aí, que non fai falta que veña nada de moda ou nada, porque temos moitas cousas que hai que redescubrir. E sobre o que comentabas ti, non? Hai unhas semanas, xusto, aparte o moverme bastante por traballo, sempre cando vou a zonas vou collendo pan, non? Entón, é certo que varias veces collín nunha panadería en Benvibre, no Val do Dubra, que é un pan moi bo, a verdade que eu foi dos mellores pans que provei na miña vida, collino, publicai non redes, entón a xente dicía, bueno, porque non probaches, ou de non sei que, empezaban a poñer sitios, pero centos. Eu digo centos de sitios, os de Carballo, os de Coristanco, os de Ousa, os de Lalín, os esa, entón mirabas o mapa, non? Dicías que hai tradición de pan por todo o territorio. Por todo o territorio, moi espallada e ainda por cima moi diferente, que é o que chama moita atención. Hai sitios que é máis homogéneo, pero aquí non. Aquí non ten nada que ver, por exemplo, un pan de Cea con un pan de Neda. Non ten nada que ver un pan de Neda co pan que se fai en Fisterra. Non ten nada que ver o pan de Fisterra co que se fai en Carral, Porriño, Friol, Lalín, que son todos diferentes, moi diferentes. Moi diferente. E todos vos. E todos vos, efectivamente. Sí. Sobre o que comentabas ti antes, eu tinha unha pregunta, porque falando con algunha persoa que traballou precisamente no mundo do pan, dicíame que o cliente, que o galego é moi exixente co pan. Ti pensas que eso segue sendo así? Sí, a ver, obviamente para que haxa o produto o cliente ten que ser exixente, senón o produto acaba desaparecendo, non? É o que eu digo, ainda temos esa memoria do pan que se facía antes, non? Non antes nos 80, que se facía moi mal pan, porque había unha necesidade de cantidad máis que de calidad. Ainda temos memoria do pan que se facía nas casas, onde non había prisas, onde se facía en condicións, con formentos, con masas nai, non? E eso fai que o cliente, obviamente, ao ter esa memoria, ainda fai que o cliente teña a capacidade de pedirche un produto de calidad, non? De feito, unha das cousas que a mí me chocou moito e que a mí me emociona como panadeiro é cando faz un produto como que empecé a facer en Pontevedra no seu momento, viñache xente maior, moi maior, 70, 80 anos, e dicíanche, este era o pan que facía tal fulanito de tal aldea cando eu era nena, e teñen ese recuerdo gustativo que lles ven á cabeza porque claro, porque era o que se facía. Entonces, claro, esa xente tamén o transmite, por eso tamén vamos aquí mimar, que ese era o produto de verdad, non? Pero claro, como a todo, tamén olvidamos, sabes? Sí. Pero realmente sí que podemos afirmar, non? Que hai unha cultura do pan, no sentido máis amplo do concepto. Sí. É innegable, o sea, é o que falaba antes, que tiñamos tanta dispersión do territorio, que hai tantos núcleos de población que, de feito, sabémoslo, non? A día de hoxe, que hai máis núcleos de población en Galiza que en gran parte de España. Eso fai que en cada zona o seu pan sexa o mellor. E non lle leves a contraria a nadie. Porque teñen mil motivos para dicirche por que é mellor. Eso é o que nos fai moi ricos en ese sentido, na parte cultural, non? Que pasa? Que, bueno, repito, hai que protexer isto moito, porque podemos perder. E precisamente eu quería meterte aquí nun compromiso, que se ti tiveras que dicir cuáles son os pans máis representativos, cales dirías? Ou personalmente, quero dicir, obviamente non se poden citar todos porque son moitos, pero hai algúns que ti digas, vale, estes son... Mira, Borxa, eu tuve unha sorte, eu traballei 2 anos no Muiño de Cuíña, en Lalín. Sí. Visitei moitísimas panaderías, en moitísimos concellos, probei moitísimos pans, moitísimas formas diferentes de facelo.
quedarme con un pan é como dicir que a que fillo lle queres máis, non? É moi complexo. Podo dicir varias panaderías, sobre todo panadeiros que están detrás, non? Para min hai proxectos, por exemplo, que me tocan na fibra, non? Porque fixeron moi ben, recuperaron moita parte da cultura perdida. Por exemplo, Panadería Germán Fisterra, ao frente está un panadeiro que chamase Juan Luis Esteves, que se chamara François, estuvera en Francia, posiblemente hoxe en día estaríamos falando del nos libros, non? Pero é un fillo de mariñeiros, neto de mariñeiros de Fisterra, que se dedicou á panadería, e recuperou, bueno, fijouse nunha forma de facer o pan diferente, falaba moito ca xente maior, e pudo recuperar unha maneira de facer o pan moi diferente, non? Faloche tamén de Pan da Moa en Santiago de Compostela, que é un dos templos do pan galego é unha persona que é conocida fora de España incluso. Faloche, pois eu que sei, a Maquía en Porriño, faloche hai moitísimos sitios, moitísimos lugares, non? A Taona en Coruña, que por exemplo a Taona conectan porque eles son xa tataranetos de panadeiras, que son unha parte moi importante, que hai que falar moito das panadeiras, son tataranetos de panadeiras que eran de Carral, que é outra das zonas que se eu me teño que quedar con a zona do pan, a mí, por exemplo, me gusta moito, é a zona de Carral, non? De feito, sempre nos rankings de mellores panaderías de Galiza sempre aparece Coruña como unha das zonas máis mimadas, son unhas zonas moi potentes de pan, moi potentes. Sí, eu, de feito, provei, porque claro, a xente que nos está a escoitar dirá, bueno, este quere que se mollen o resto, pero el non di nada. Bueno, eu teño que dicir que o pan que provei de Carral, top, ou seja, do mellor que provei. Tamén, a min gustame moito o pan en Cerdedo, tamén hai toda a zona da Valdoura. Sí, moi bo tamén, a zona de Carballo, moi bo. Na zona no Deza hai moi bo pan tamén, non? Sí, no Deza, en Lalín hai unha zona, é que é increíble, por exemplo, en zonas que se den un pueblo de 5 ou 6 mil habitantes e que haxa mellor 20 fornos, o sea, non é algo tan extraño en moitos sitios. En Neda, por exemplo, hasta non fai tanto, por desgracia moitos van cerrando, que é outra cosa que falaremos seguramente na conversa. Moitos van cerrando, pero non é tan extraño que eso pasara hasta non fai tanto, non? Cea, hasta fai uns anos, había 26 ou 27 fornos, non? Entonces, claro, eso é, vamos, é unha das cosas que marca moito o produto e que marca moito a zona do pan que se fai. De feito, aquí hai pouco, unha señora na panadería baixo a miña casa estaba dicindo que ela notaba moita diferencia entre o pan, que supoño que non é tan así, non, pero entre o pan das cidades e o pan que se fai en vilas medias e pequenas. Claro, eu por eso digo, ti tes aquí un negocio nunha cidade como Pontevedra, capital de provincia, que tamén hai bo pan, non? Pero ti sí que pensas que quizáis existe esa diferencia entre as zonas máis rurais? Eu penso que, a ver, a calidade do pan non marca a zona, marca a maneira de facelo. Claro. Entonces, se ti... Que pasa? Como se fai nas aldeas? Nas aldeas faise pois como a todo nas aldeas, con máis pausas. Claro. O pan é unha das cousas que agradece. Claro. Entonces, ti, se o levas eso, se o fan unha ciudad igual, pois vai ser un produto exactamente igual que na aldea. Despois, que tes na aldea, por exemplo? Tes fornos de pedra, non? Ti hoxe en día nunha cidade, no centro dunha cidade, montar un forno de leña e pedra é moi complexo por tema normativa, casi sería imposible, porque ao haber lume, eso é prácticamente imposible. Pero, por exemplo, nun forno eléctrico con soleira de pedra, que o que teño eu, por exemplo, podes facer grandes pans porque a cocción é exactamente igual, non? Vamos, ou mellor todavía. Claro. E supoño tamén que ao final ti nunha cidade tes moitísima máis oferta, entón onde hai moita máis oferta tamén pode haber unha calidade máis baixa, non? Quero dicir, tamén alta, pero tamén baixa, entón ao final, quero dicir, hai moita máis oferta, entón é normal que en comparación con un sitio pois que quizáis haxa 1, 2, 3, 4 e que a gran maioría tamén teñan tradición de atrás, pois supoño que terá que ver con iso, non? E despois tamén pasa de que nunha cidade ti tes a obliga de ter un poquinho máis de produto, non? E a veces ni malo menos, non? Eso que se facía antiguamente, non? Nos anos 80, 70, facíase moita máis cantidad que calidad. Panaderías como as do meu abuelo, pois facían toneladas de pan, non? Porque a máis o mercado funcionaba diferente, funcionaba por cupo. Que para poder abrir unha panadería non era un mercado liberalizado como está hoxe en día. Ti tiñas que mercar un cupo, ben, se aumentaba a población da cidade,
ou ben se pechaba unha panadería, podes mercar ese cupo para poder abrir unha panadería. Entonces, automáticamente tiñas un sector de clientela asegurado e vas a facer moitísimo pan. Entonces, tiñas que facelo rápido e moitas veces non da maneira correcta na cidade. No rural eso cambia. No rural moitas veces pasa unha masiña despacio, tes outros tempos, o pan prácticamente ten nome, esta a bola de José, esta a bola de Antonio, esta a bola de Pepe. Entonces, que hoxe en día é o que estamos facendo moitas panaderías nas cidades, non hai moita diferenza, pero claro, por iso digo que non hai grandes diferencias. O pan ten unha forma de facelo, non é cuestión do lugar, é cuestión de como se fala. Efectivamente. E tamén unha pregunta para min que é fundamental sobre o tema que estamos a tocar hoxe, e é que sobre a importancia que ten a fariña nun bo pan, non? Porque eu sí que teño escoitado moito, non? De que houve unha mudanza moi grande neste campo, non? Que entrou fariña de fora de moi mala calidade, non sei que podes contarnos iso. Non, a ver, non é tanto así. A calidade marcou moito o proceso productivo da fariña. Como chixen antes, traballei 2 anos nun muiño, non? E para que te fagas unha idea, pois un muiño tradicional de pedras, os que vemos aquí en calquera río, que non todos son de trigo, a gran maioría dos que temos aquí no río son de millo, porque as pedras son diferentes. Eso xa podemos, eso é outro capítulo diferente. Pero as pedras, para que te fagas unha idea, un muiño de pedras moi como máximo 700, 800, unha tonelada de trigo a día. O sea, o proceso moi lentiño, é unha maneira totalmente diferente de moela. O muiño industrial pode chegar ás 10 toneladas, 15 toneladas día, 20 toneladas día ou máis. Entonces, un proceso totalmente diferente. A parte de que dentro do proceso había unha parte fundamental que antigamente dentro do grano de trigo non se sacaba o xerme. O xerme é a parte grasa, a parte de óleo que lle aporta moito sabor, moita diferenciación a fariña. Nas fariñas que están industrializadas, esa parte quitouse, principalmente por 2 motivos. Primeiro, por un interés económico, porque o xerme vendíase para cosmética, para alimentación animal ou para outras cousas diferentes que era un subproduto que era moi rentable. E despois por durabilidade. Unha fariña con xermen non dura máis de 3 meses. A partir dos 3 meses empeza a enranciar. E unha fariña sin xermen, consumo preferente de 6 meses en diante. Entonces, claro, a nivel comercial, a nivel de distribución, pois interesou. Entonces, claro, a fariña é o pilar fundamental do pan. Se unha fariña boa non se pode facer bo pan, non? Pero de fora, hoxe en día veñen moitas fariñas de fora, moitísimas fariñas de fora. Que pasa? Si é certo que nos últimos anos recuperouse moito terreno en Galiza a hora de plantar fariñas. Eu non me lembro cando se dicía que aquí o terreno que non daba trigo, cando se dicía que aquí o terreno que non valía para facer pan, cando aquí... Porque perdemos esa memoria que tiñamos todos, non? De feito, hai topónimos de moitos sitios que están ligados ao cultivo do trigo. Aquí en Pontevedra, Mourente, por exemplo, era unha zona que estaba ligada ao cultivo do trigo, era unha zona bastante boa de cultivo de trigo. Pero, ollo, o cultivo de trigo aquí estaba, era para ricos, era unha cousa moi residual. Aquí o que realmente sacou a fame, de feito, moitos sitios chamanlle o pan, imos sementar o pan, é o centeo, que realmente foi o que se adaptou moi ben ao noso clima, e o que se adaptou moi ben o centeo aquí dá cosechas espectaculares, porque é o terreno perfecto, acidez, humedad, frío, teno todo, non? Adaptase super ben. Pero claro, é como todo, non? Temos un gran problema en Galiza para cultivar, que é o minifundio. Eso fai que as explotacións sean moi pouco rentables, salvo en Xinzo e pouco máis, que me fai graza, porque en Xinzo moitas veces plantase trigo que despois que se transforma en Castilla e que ven convertido en fariña para aquí. O sea, non temos aquí pechado o proceso productivo, claro. En moitos casos non. Pasa un pouco como co leite. É tamén un pouco o meu cabalo de batalla diario, de intentar convencer a xente de que faga aquí manteiga, que non fa falta comprar manteigas francesas. Pechar aquí o proceso productivo, non? Pero, bueno, sí que é certo que, por exemplo, fariñas de gran forza casi sempre viñeron de fora. Viñeron de zonas como Canadá, Francia, zonas de Europa, Ucrania, que se falou moito no seu momento dela, pero non ten por que ser de mala calidad, todo o contrario. O problema é moitas veces o proceso que se lle fai o alimento.
Claro, efectivamente. Xusto comentabas ti o tema de pechar o proceso produtivo. Hai uns meses estivemos aquí nun podcast un rapaz de Xinzo que tamén nos falou sobre o tema da pataca e decía, claro, que aquí, por exemplo, non hai empresas que, por exemplo, produzan pataca para logo congelar e vender as patacas congeladas, ou seja, hai que traer todo de fora, tamén moitas patacas de bolsa. Bueno, quero dicir que temos moitas oportunidades, non? Pero aínda hai moitos procesos que hai que levar adiante. A min, o que sí que che quería preguntar algo é que diferencia hai entre un pan de hoxe a un de hai 70, 100 anos? Quer dicir, canto hai de mito, canto hai de realidade? Do que di a xente, non, é que daquelas o pan duraba 15 días, claro, non sei se tiña que durar 15 días porque non tiñan máis remedio, porque tamén o Claro. consumo de pan antes era máis, quero dicir, non estaba tan democratizado como hoxe, non? E que características hai a respecto da actualidade? Eu sei que isto pode levantar bastante polémica, eu penso que nunca se fixo tan bo pan como se está facendo a día de hoxe. Nunca se conoceu tan ben os procesos, nunca tuvemos tan boa materia prima, nunca conocemos tan ben todo o que hai dentro do pan como a día de hoxe. O que había antigamente era moita fame. Eso é Claro, un dos principales factores claro, polos que a xente fala tan ben do pan de antes, porque era un produto que se adaptaba a casi calquer clima, que se podía facer básicamente pan con calquer fruto que dera a terra, entonces era un produto de subsistencia puramente. O sea, ti con algo moi sinxelo como un forno, unha lumbre cereales, pois podías convertilos en pan. Canto hai de mito de que o pan de antes era... Claro, falamos de 100 anos. 100 anos para atrás cambia moito cando houve a revolución industrial, aquí chegou tarde eso, que foi cando empezaron a aparecer as primeiras levaduras industriales, unha levadura prensada, non? A que vemos no supermercado de taquiño, non? Eso cambiou moito o paradigma do pan. Eso deixouse de facer pan con formento, que como se chama aquí a masanai, deixouse de facer pan con eso, como se facía antiguamente, e pasouse a facer con levadura prensada, non? Eso eliminou o pan unha serie de matices, unha serie de aromas e unha serie de sabor que, bueno, pero 100 anos atrás sí había un pan que se facía pois co fermento. Pero que pan se facía? Pois co que tiñas ti alrededor da tua casa. Eu ainda lembro a miña bisabuela, tuve unha bisabuela que morreu no ano 2000, con 99 anos, entón faloume moito destas cousas. E a miña bisabuela contaba que claro, que a súa casa era unha das casas da aldea que tiña fama de ter bo pan, pero porque sementaban moito centeno, nos terrenos dela dábase moi ben o centeo. Entonces, claro, moitas casas dábase o millo claro. tirabas do que podías. Entonces, claro, o pan era un pan máis mazacote, eran pans moito máis pesados, que están ricos, por suposto, son pans que eu defendo porque ademais son moito máis nutritivos, son moito máis saciantes. Pero claro, penso que na memoria colectiva de toda a xente, cando fala de que o pan de antes estaba mellor, bueno, tiñas miñas dudas, había que saber o que cada un comería, porque en moitos sitios facían pan con landras, facían pan con castañas, facían pan co que podían. Claro, claro. E logo que o pan, polo menos en moitas familias, non era un produto que podías acceder todos os días. No, Entón, non é... en moitas familias era un lujo. O Claro, sea, eu recordo a miña abuela de falar, miña bisabuela de falar, de que o pan de trigo comprábase polas festas, era unha cousa de super lujo. Costaba o pan claro, de trigo, claro. pois como 10 veces o pan de centeo, non? O que eles tiñan na casa era centeo máis millo, en proporcións variables según a colleita que tuveran, pero o trigo era unha cousa, eso vamos. Claro. E aí citaches ti o pan de Masanai. É unha palabra, unha frase que vemos hoxe en todos os lados, pero moita xente sempre di eu non teño claro o que é. Quero dicir, que é o pan de Masanai e que diferencia ten respecto a outros? A ver, o que temos que primeiro saber o que é a masanai. Masanai é un cultivo simbiótico de levaduras e bacterias, non? Que o que fai é que ao añadirlle agua e fariña fermenta de forma natural, de forma espontánea. Vale? Nesa masanai pois conviven varias bacterias, varias levaduras que traballan e que conviven entre elas e que nos aportan dentro dun pan pois un sabor, uns aromas, uns matices que fan que ese pan este moi rico. A parte, pois, son, para que entendamos así, levaduras salvaxes, non? Que non están seleccionadas, entonces o que fan é que fermentan o pan bastante máis despacio.
eso danos, pois, polo xeral, un pan de sabor máis rico. Vale, canto é de verdade cando vamos a mercar un pan e nos pon masa madre? Sí. Pois aquí estamos coa lei a voltas, non? A lei que gestiona que a venta, fabricación e distribución de pan en España é moi ambigua. De feito, non fai uns anos, fixo a bombo platillo, pois un retoque do decreto lei bueno, pues vamos ahora, el pan va a ser de verdad de masa madre. Y a mí incluso dentro de la ley, si puedes ver, que para que un pan sea de masa madre ten que cumplir pues, sus parámetros. Entre outros, ten que cumplir un pH, ten que ter unha determinada acidez para que sea de masa madre. Pero como a todo, quen controla isto? Non hai personas que controlen. Este decreto lei fixo xa fai 3 anos, a mí nunca me viñeron pola panadería a controlar se un pan que vende de masa madre é de masa madre. Entonces, que o que se fai en moitas veces véndese, porque isto véndese, podese comprar de forma comercial, masa madre deshidratada e inactiva, que ti colles, botalle, ven como se fora unha fariña, ti botalle o teu pan, fermentalo con levadura igual e podes dicir que o teu pan é de masa madre. É de masa madre? Técnicamente sí. Realmente de masa madre? No, porque aí perdes todos os aromas, perdes todos os sabores, non ten nada que ver, non, son produtos totalmente diferentes. Por eso digo que a lei tamén, por exemplo, di que se concibe como pan artesán, non? E, sin embargo, pois, miras por aí cada cousa que diste, isto claramente non é artesano, non? Pero bueno, porque, repito, non hai que non controle. Entonces, nós o que temos que facer como consumidores é ser moi críticos, e nós como panadeiros dar moita información a xente para que a xente se faga crítica. Para poder diferenciar, pois. Claro. E tamén un tema que me parece fundamental, non? Que citabas ti cando falábamos para facer este podcast, que citaches aí un intre, non? E tes comentado que hai unha crise enorme onde están a pechar fornos por todo o país. Entón, non sei se nos podes falar un pouco máis disto e se realmente está en perigo o que sería o pan artesán ou corre o perigo de poder converterse nun produto exclusivo. Sí, é unha cousa que a min apena moitísimo. Eu, cando fago pan, a min encantaríame decir que fago pan para todo o mundo, non? Que pasa? Que, obviamente, pois, as panaderías pequenas temos os custes exagerados, non? Enerxéticos, bueno, non chego a falar aquí nada de impostos, que tamén é autónomo, que eu pago gustosamente, pero, por exemplo, para que te fagas unha idea, cando foi, por exemplo, o tema da corriente, cando foi todo o tema da guerra de Ucrania, nos pasamos de pagar 1.100 ou 1.200 euros de luz a 4.000. 4.000 euros, eso te lo que reflejar todo no teu produto. Entonces, claro, a mí unha das cosas que me apenan é que hai moitas panaderías que non son capaces de facerlle frente a eso, e acaban pechando. Ben por eso, ben porque non superon cambiar e entender un modelo de negocio, non? Ao final, unha panadería, hai moitas panaderías que levan 50 ou 60 anos vivindo do mesmo modelo de negocio, non? E os modelos de negocio van cambiando, van evolucionando, a clientela tamén cambia, e claro, pois estas panaderías se adaptan e acaban pechando. E a min dame moita pena porque é o que dicimos, non? Ao final, o pan artesán probablemente se convirta nun produto de consumo exclusivo. E claro, isto como panadeiro, a min, eu non traballo panadeiro, son panadeiro, entonces a mí isto explota na cabeza, porque cando fago pan concibo para todo o mundo, para clases populares, que realmente a orixe do pan é esa. De feito, cantas revolucións non hubo no mundo por culpa de que o prezo do pan non se podía chegar ou non podía, e, sin embargo, hoxe estamos vendo como que eso, que o pan que pode consumir todo o mundo, unha barra que pode consumir todo o mundo, pois é a barata de supermercado, que eu son moi defensor dela, porque hai moitas economías que non poden chegar a outra cousa. Claro. Pero que, claro, eu como modelo de panadería artesanal, eu non son capaz de chegar a unha barra de pan que os meus costes están por encima do custe de venta desa barra de pan. Que pasa? Que nos leva a que moitas panaderías pechan e non pecha solamente un negocio, pecha unha maneira de entender o oficio, unha maneira de facer pan, recetas. Eu comparo moitas veces o pan coa lingua. Ti imagínate que un día nos foran sacando palabriñas do galego, non? Que nos fora restando palabras da lingua hasta que un día nos déramos conta de desaparecer a lingua, non? Pois co pan pasa un pouco o mismo. Están pechando tantas panaderías e este último ano foi unha auténtica sangría. Este ano e o anterior hai moitos povos que están quedando sin panaderías. É algo que non van volver, Claro. Non van volver. Claro, e frente a iso temos un pan feito de xeito industrial que podes atopar uns prezos nos supermercados
irrisorios nun contexto tamén onde a xente, pois, se ten dificultades para chegar a fin de mes, vai mirar ben no que gasta, non? Entón é un tema moi complexo, non? É un tema super complexo, o sea, buscarlle solución a isto é casi imposible, non? Estamos ahora mesmo asistindo a un cambio de paradigma no mercado moi grande, non? Sobre todo co tema das panaderías. Tamén, a ver, hai varias cousas que falaba antes, fago autocrítica, Os panadeiros formámonos por xeral moi pouco, temos un oficio que é moi empírico, pasou de pais a fillos, entonces hai pouca visión empresarial, hai pouca... estou facendo autocrítica, porque hai moitos máis factores, claro, pero tamén hai que facer autocrítica. Sí. Jová, pois ao final, repito, hai moitas panaderías que non fixeron inversións, que se quedaron fai 50 anos, e hoxe en día pois hai moitas formas de traballar diferentes, non? Que se puderon adaptar, que puderon facer cousas diferentes, pero depois hai outros lugares que as contas non dan. A xente marcha do rural, a xente maior vai morrendo, deixa de ser rentable moverte a 50, 60 km para levar pan como antes sí era rentable, porque os costes administrativos cambiaron. Xa digo que estamos vivindo un momento agridoce. E dentro do sector pensas que hai relevo xeracional ou está así a cousa? Está moi complicado. Conozco moitas panaderías. En casi todas se dá o mismo caso, non? Hai dous patróns, casi sempre que se repiten. Fillo que non quere saber nada do oficio porque un oficio que é esclavo, que traballas de noite, que ainda por cima os márgenes son axustados. Bueno, é o caldo de cultivo perfecto para que teu fillo diga, pero eu nesto non quero seguir. O sea, nin que mo regales, quero seguir en isto. A parte, hai unha mentalidade de no, aquí hai que traballar todos os días. Cando temos que loitar, porque hai uns dereitos laborales que os autónomos e as empresas pequenas tamén temos, e hai que pechar por vacacións, hai que pechar por descanso, claro, pero eso en moitas panaderías non é algo difícil, porque se chocan dúas xeracións. Entón, a xeración de antes ten unha maneira de pensar, a xeración nova ten outra maneira de pensar totalmente diferente. Quere conciliar máis, quere... oye, mira, sou panadeiro, pero eu quero irme de vacacións. E claro, isto non se ve. Entón, hai esas dúas visións. Por un lado, a visión de que non quere ter nada que ver, e por outro lado, quen sí quere ter que ver, quen sí quere traballar, quen sí quere seguir a panadería, pero tópase con outra xeración que non quere cambiar as cousas. Este é un patrón moi común en moitas panaderías, moi común en moitas panaderías, de que queren seguir facendo pan como se facía antes, queren seguir traballando pois esas horas de domingos, festivos, sin vacacións, e claro, eso hoxe en día pois... por lo menos fora rentable, pero que hoxe en día isto non é rentable como era antes. Claro, a mí lémbrame que é o mesmo que sucedeu tamén na gandeiría, en eses sectores nos que houve unha ruptura xeracional total, pois porque e moitas veces os propios pais non querían que os seus fillos estivesen esclavizados, non? O 90% dos que somos fillos de panadeiros o sempre foi de non te dedicas a isto, non te dedicas a isto é unha esclavitud, isto é unha merda, falando claro, búscate traballo fora. Os que seguimos por casualidade, porque nos gustou, porque nos apasionou, e dixemos, bueno, eu creo que se pode facer, pero hai que facelo diferente. Foi porque nos movemos, miramos fora como se facían as cousas, que é unha parte fundamental a formación, non? É unha parte que, repito, que en panadería ou en negocios tan tradicionales, na gandería, eu penso que tamén pasou o mismo, en negocios pois tan tradicionales, pois non se levou a cabo, non? A veces mirar desde fora o teu oficio, mirarlo con perspectiva, dache unha visión e dicir, bueno, eu creo que podo seguir en isto, pero podo cambiar as cousas. É un exemplo como nós en Pontevedra. Que, ollo, que cando nos pechamos por vacacións, sempre alguna crítica cae, pero son críticas que hai que se calan rápido, porque eu creo que hoxe en día todo o mundo ten as súas vacacións, ten os seus días libres, en fin, que hai que loitar por eso. Só vos ocorre a vos coller vacacións, Sí, es que, vamos, somos nosos vividores, Sí. E tamén, como estamos falando de cuestións máis negativas, pero tamén penso que hai que poñer cousas positivas sobre a mesa, non? Que melloras tivo o sector nos últimos anos, o mundo do pan, quer dicir, que digas ti, olles, pois, nesto e nesto melloramos moitísimo e estamos moito mellor. Falo de o pan como tal, pero tamén o sector, non? O sector como tal. A ver, a mí hai moitas cousas que melloraron e a mí hai cousas que empezan a querer mellorar. Cousas que melloraron, por exemplo, estamos vivindo nun momento no que a formación, si se quere, é moi fácil de conseguir. Eu podo estar conectado con un panadeiro de Madrid agora mesmo contigo, falo con el. Como che vai? Como faz? Eso conectounos moito, non? Eso para estas cousas é unha facilidade, non?
Despois hubo algo que entrou na panadería, en Galicia tardou moito en entrar, porque, repito, somos moi tradicionales, que é o frío. O frío, a hora de fermentar, provoca algo que é super positivo, que é que ti, en vez de amasar hoxe o pan, telo que cocer de noite todo en directo, ti podes amasar hoxe para mañán, cando chegas a traballar o pan xa está fermentado. E son horas do teu traballo e da tua noite que aforras, en vez de empezar pois ás 10 da noite, como empezan en moitas panaderías, ou que siguen empezando hoxe en día moitas panaderías ás 10 da noite. Eu lembro a meu pai os berres, que había moito traballo, e ir a traballar ás 10 da noite. Pois nós hoxe en día empezamos ás 4:30, 5 da mañán, e se non tuveramos a tenda poderíamos empezar perfectamente ás 6 da mañán. De feito, esturamos os 2 primeiros anos empezando ás 6 da mañán. O sea que é un horario hoxe en día técnicamente diurno, que empezan en moitas fábricas en horario diurno. Eso foi algo que cambiou moito, aparte de que mellora o produto, porque ti non o mesmo que o fermentes rápido, porque o necesitas, a que o fermentes moi pouquiño a pouco dun día para outro. Entonces, mellorou o produto moitísimo, eso foi unha cousa que revolucionou o noso sector, pero a uns niveles tremendos. De feito, hoxe en día, o 90% das panaderías que están arrancando novas, o 90% ou casi diría o 100%, de panaderías que están arrancando novas, nós fomos unha delas, montase pensando en invertir en equipos de frío en condicións para non ter que estar de noite. Eu digo sinceramente, cando empecé a traballar, os primeiros sábados que iba a 6 da mañán, a mí me ganas de chorar. Dicir, isto sí, porque me deito como os fillos a noite, deito máis 9 horas da noite, eu podo levar unha vida completamente normal. Eso é un dos cambios que máis grandes que hubo. Despois, obviamente, pues, tamén houve cambios en maquinaria, fornos, por exemplo, eléctricos que se poden programar e cando ti chegas a traballar tes o pan máis o forno preparado. Eu lembro estar polas tardes meténdolle leña ao forno para prepararlle para o meu pai. O sea, son cosas que son esclavitudes que hoxe en día que non son viables, porque aparte canto valería a hora dunha persona estar pola tarde aí preparándoche un forno, non sería nin viable económicamente. O sea, eso é, non vamos. É outra cousa que eu creo que está mellorando, que ainda ten moito que mellorar, que é a formación, non? A formación, temos centros que sí que melloraron, pero temos un gran problema, que son os profesionais que están nos centros. A lei permite o que permite. Permite que un profesor que este dando panadería pois non teña necesidade de ter un día de formación de panadería. Eu sei porque estuve formando algún profesor, sei a formación que teñen de base para dar ciclos, e hai moita maquinaria. Hoxe en día os centros aquí en Pontevedra temos o Carlos Soroza, que para min é un dos centros en canto a instalacións top atrevo-me a dicir que de España, para a panadería. Non hai moito centro que teña por aí as instalacións que teñen aquí, a maquinaria que teñen aquí e todo eso, que eso antes era algo super extraño. Antes a formación dábase en asociacións sectoriales de panadería, eran os panaderos que tiñan que poñer a pasta. Hoxe en día non. Hoxe en día o Estado está apostando moito pola formación profesional e hai un equipamento que eso é tela, que é unha maravilla. Que pasa? Que o seguinte paso hai que exixir que esa xente este formada porque non está formada. E a xente que nos chega nos en prácticas ven con cero idea, sin cumplir a súa formación, ao seu plan formativo. Somos nós os que temos que rematalo, que nós, é verdad que temos que facer parte, pero que esa xente non está cumplindo a súa. É unha cousa, para min, moi importante que hai que mellorar. Sei seguro que isto vai a enfadar a moita xente, pero que é unha verdad como un castillo. Claro. E tamén, entrando no final, non? Ti comentabas antes, non? De ter máis visión empresarial, incluso tamén innovar, ofrecer cousas novas, non? Vos, por exemplo, isto destaco porque, tamén o provei, non? Tedes feito xa de xeito especial, non? Pois, por exemplo, o pan de millo corvo, por exemplo, que é algo que vos tamén facedes, que igual é algo que eu, porque moitas veces cando falo do tema este, moita xente fala de que lembraba cando era pequena e tal, pero que agora é imposible. Vos tedes feito tiradas diso, non? Tamén, do roscón de reis, tamén do panetone, non? O sea, quer dicir, tamén intentades adaptarvos un pouco a tradición, pero tamén a modernidade, a traer cousas máis actuais, non? É que eu creo que non podemos perder a tradición, quero decir que obviamente o mercado demanda un panetone, pero que eu estou seguro que se faz unha rosca en condicións con unha boa manteca, por exemplo, nos utilizamos unha manteca, podo dicir a marca, Calecoi de Lalín, que son xente que o fai moi ben, que son xente que ten nombre as súas vacas, que sabes como traballan ali e tal. Entonces, yogures moi bons. Uns yogures moi bons. Entonces, si faz
a un produto moi tradicional, conocendo ben a técnica, con produto o mellor que podes e tal, eu creo que nadie se pode resistir a eso. Que pasa? Que a veces tendemos claro, a tendencia son moitas redes sociales. As redes sociales marcan moito as tendencias en gastronomía en general, Sí, estamos vindo unhas épocas de que todo ten que ser recheos de Oreo, de Lotus, eso fai que perdamos moito a nosa identidade, porque ao final o claro. mercado pídecho. Pero eu cando vou a un instituto, que tamén vou moitas veces como a ti a falarlle aos rapaces do pan, eu levo sí cousas que están super de moda, pero tamén lle levo cousas que non fai tanto que se facían aquí, que están super ricas. Por exemplo, quen sabe o que son os boleardos? Pois os boleardos eran uns bolos que se facían na zona de Tui, Claro. super blandiños, esponjosiños, que é moi parecido a rosca, pegadinhos uns aos outros, que é un bolo que está espectacular. Sin embargo, non se fai. E son cousas que, por exemplo, nós tratamos de recuperar, porque ainda que fagamos outro, eu creo que podemos seguir defendendo o noso, e a seguir marcando moi a línea do noso. E de feito, claro está, o sea, eu cando fago roscón deixo de facer o resto. Eu quero facer roscón, quero que esa tradición se siga mantendo e se siga protexendo. E igual, pois, con outras moitas cousas que seguimos investigando, que cada vez seguimos recollendo máis, falamos con historiadores, con etnógrafos, con xente que che conta cousas que dis. Nos, por exemplo, recuperamos non fai tanto o pan de defuntos en Pontevedra, que era un pan que antigamente sin embargo, mira, ten moita fama de México, non? De ese pan o pan de morto, que é ese pan doce. Pois, sin embargo, aquí tamén se facía algo moi parecido. Entonces, a veces non fai falta, coa innovación non fai falta tirar de produto de fora. A veces hai que ler e un pouco redescubrir o que tiñamos aquí xa, porque hai cousas que nos sorprenden moitísimo. Que ademais é unha oportunidade, porque estamos vivindo tamén un boom nun proceso de máis globalización, tamén estamos vivindo un boom de xente que quere recuperar as tradicións, quere recuperar o que se fixo sempre, non? Entón tamén, precisamente, hai que velo como unha oportunidade. Por suposto, é unha parte tamén identitaria, quero dicir, temos que intentar non sei, en ese sentido temos bastante, a xente que ven nova ten bastante desleixo moitas veces coa nosa tradición, non? Pero non é unha cuestión que o fagan querendo, é unha cuestión porque non lle transmitimos nós. Claro. Isto noto é algo que xa te digo, vexo moitas veces nas casas deles cando vou ao instituto lle dou a probar algo que aquí se facía fai 50 anos, que era algo super tradicional, ou que sei, por exemplo, unha vez curioso me levaron a un instituto unha torta de reixóns, que aquí se facía, ou un budín de pan, sabes, que son cousas de aproveitamento, o budín de pan en diferentes zonas faixese con diferentes produtos, en un botábaselle manteca, en outro lado botábaselle unto, en outro lado botábaselle... Entonces son cosas que se foron perdendo. Sin embargo, eles proban e din, isto está moi bo. Claro. Por eso, precisamente porque temos que protexer un poquinho ese tema. É unha cousa non quita outra, que fagamos pois un croissant recho de pistacho, porque a xente cho pide, non quere dicir que deixemos de facer pois unha bica de tribes, que está tan boa, ou mellor, que un croissant de pistacho. Claro, e eu aí vou lanzar tamén algo a favor, que é a bica branca de Laza, que a min me parece unha maravilla, que sempre digo, mi madriña, eso tiña que, temos donuts e corazones por todos os lados, tiñamos que ter bica branca de Laza por todos os lados, volvemos igual co pan, o sea, falas con eles, que os de Laza van dicir que a súa é a mellor, e os de Tribes van dicir que a súa é a mellor. E os dos teñen razón. Sin embargo, aí ven un tema de aproveitamento, porque a bica de Laza faixe solamente cas claras, e a bica de Tribes, a único que se emprega para que suba, como agente levedante, para que suba, para que esponxe, é masa bella de pan. É masa de pan. É unha cousa que é aproveitamento puro e duro. Sí. De feito, eu tuve cando estuve traballando en Alemania, fixen ali bica de Tribes, fliparon, porque é un produto de dicir, pero isto se hace sempre, ou en fiestas, e dixen, non, isto faise por sempre, porque, joder, é un produto que, sin embargo, que nós temos aí, que temos todos os días a man, e non digamos, eu creo que o valor que ten. Efectivamente. E un pouco xa para concluir, agora sí, que medidas pensas que se poderían tomar para protexer o sector do pan? Eu penso que unha delas tiña que ser a información que ti tes como consumidor a hora de comprar pan. Que ti entenderas, pois, o pan que mercas, que horas de fermentación ten, ou si ven ou non de un produto conxelado. Que ollo, un pan conxelado non porque este conxelado é malo. Ti uns callos os conxelas, se os callos son bons e os conxelas, cando desconxelas siguen sendo os bons callos.
E co pan pasa un pouco o mismo. Pero eu creo que como consumidor tens que ter dereito a saber o que estás mercando. E o pan non ten prácticamente nada de información. Eso é unha cousa que hai que mellorar. Outra cousa que habría que mellorar para protexer o pan, eu creo que a formación do panadeiro. Eu penso que habría que empezar a plantearse a exixencia de formarse. Isto é algo que aquí nos parece tan extraño, pois, sin embargo, en Europa, pois, algo, xa non vou tocar Francia, que é un pouco paraíso do panadeiro. En Francia, a formación básica de panadeiro son 3 anos, ampliables hasta 7 ou 9, depende do que queras facer, ou se queres chegar a mestre panadeiro. Pero aquí é un tema que temos moi pendiente, e por aí eu creo que é unha base moi importante. Ao final, a base de formación, pois, para todo, para calquer ámbito é fundamental. E despois que haxa, sobre todo, máis control. Eu creo que a lei non está mal formulada, a lei que temos de pan, está moi parcheada, como a todas as leis, porque hai medo a tumbala, a empezar a reconstruir de cero, está moi parcheada, a intentar contentar a todo o mundo, que eu entendo, ao final hai industrias moi grandes, hai panaderos moi pequenos, pero o que ten que haber é un máis control que se fai ou que se vende, non? Porque ao final eso é dereitos para ti como consumidor a hora de mercar o produto, non é máis que eso. Pois con esta reflexión deixámolo aquí, bueno, agardo que a xente ten información suficiente, creo que tocamos temas moi diversos que poderían dar, a verdade, para moitísimo tempo máis, pero, bueno, un pouco tamén, así como conclusión final, animar a xente pois a que demande, non, un produto de calidade e que tamén aposte polo produto tradicional. E nada, pola miña parte, darche as grazas, bueno, pois por estar aquí, porque a verdade levaba tempo querendo facer a conversa, pero por unhas cousas por outras, ao final non foi ata hoxe, pero aí está. Moitísimas gracias a ti porque, bueno, é o que falo, non? Que temos que divulgar moito máis do tema do pan para non perder algo que é moi noso, por desgracia estamos perdendo se non lle poñemos un poquinho máis de empeño. Pois graciñas, Dani, parabéns tamén por ese negocio que tedes aí, que xa é referente en Pontevedra, e volveremos a falar para facer unha segunda parte, porque aquí hai moito que seguir tocando. Cando queiras, estou a túa plena disposición, e sobre todo para falar do pan, que é o que máis me apasiona no mundo. Para a xente que nos estades a escoitar, agradecervos que estiverades aí novamente. Como digo, e dixen ao comezo, temos todas estas conversas en iVoox, en Spotify, en YouTube. Isto non para, vamos a seguir gravando novos programas que teredes a vosa disposición en as vindeiras semanas. Moitísimas grazas por estar aí. Chao.